pasar o no vamos a seguir por hacer? ¿A la acera? Es difícil. Vamos, suban a la acera, por favor. Venga, sube. Vamos a otro tramo de No, no, acera, suban a la acera. Venga. Paso de cebra es para moverse, no es para estar estático. Si no, no, pero no es para estar pintando el tonto ahí. Una cosa es pasar, si quiere Me está cruzar... llamando tonto, entonces me No, subo a la no, acera. le estoy diciendo que no es para pintar el tonto, no le estoy llamando a usted tonto. Si quiere pasar, pase. Ahora, no se va a quedar usted en el medio quieto, está claro. ¿Le queda claro a usted? ¿O usted un paso de peatón normal se queda en medio de la calle? ¿Se queda ahí en el medio? ¿Se queda o no? ¿No sabe contestar ahora? Es que evito contestarle. Bueno, pues... Ustedes están realizando fotografías también, en las que podemos seguir nosotros y tenemos que informarlo también de alguna manera. ¿Hay algún problema? ¿Lo identifiquen? ¿Se sienten amenazados o algo? No, Pues yo creo que es algo normal. coartados en nuestro derecho informar y estar ejerciendo la libertad de expresión. Tenemos que ir a esta folga xeral todos unidos, todos juntos, e non solo a clase obreira, sino tamén os comerciantes, os pequenos empresarios e os autónomos. En algún momento teñen que caer da burra e entender que o problema dos recortes que nos está metendo o goberno, que nos está metendo Rajoy, é un problema absolutamente de todos e de todas. Compañeiros e compañeiras, tiramos co piquete para arriba, igual que baixamos, subimos e temos unha noite longa para paralizar absolutamente toda a comarca. Mañán, aquí, que non traballe ni Dios, co cal tamén temos que ir ás iglesias, coño. tanto o empresario como os traballadores, todos se contaron con fome. Porque é unha pequena e mediana empresa familiar na que tamén acusa pues, está como está, ¿no? Eu creo
que a mobilización é lógica, non? Estamos sofrendo unha serie de recortes, unha serie de perda de dereitos que creo que a ciudadanía ten que responder xa ou xa. Non nos pode pasar como pasou na universidade co proceso de Boloña, non? Que unha vez xa nos colleu o touro, decimos, agora pasou algo, non? Temos que ser conscientes, actuar a tempo. Bueno, creo que con as movilizacións a nivel europeo está se dando unha resposta, sobre todo a Alemanha e a señora Merkel, que non nos gusta os tipos de políticas ultraliberais que están levando a cabo. Evidentemente un proxecto a nivel planetario evidente, máis que evidente, e hai que resistir como sea. Entonces, e hai alternativa a ese proxecto que teñen eles? Hombre, creo que ten que ser unha alternativa de esquerda. Es que nos queren facer que non é alternativa, e é mentira, claro que mentira. Pasa que queren facernos creer que só é a súa alternativa, que é la de que uns pouquiños se enriquezcan muitísimo de forma absolutamente obscena e non sei que cal incentivos poñer a conta da maioría, do empobrecemento da maioría, non? Pois outro tipo de sociedade, un tipo de sociedade máis xusta, donde 4 mangantes que controlan a banca non sean os que nos destrocen a vida. Que hai alternativa? Claro que hai alternativas. A distribución da riqueza está absolutamente descompensada e cada vez máis. E, polo tanto, é algo tan sencillo como plantearse os mecanismos polos cuales se redistribuye a riqueza. Folga xeral. polo seu nivel de representatividade, configuraron nas últimas décadas un modelo sindical de concertación e de pacto social que contribuiu ao mantemento do sistema capitalista. Xestaron un modelo de relacións laborais e negociacións colectivas que, ao ser pactado con distintos gobernos e a patronal, xestionados tamén dende a prepotencia e formando parte da engranaxe da política económica e social, baseáronse na perda progresiva dos dereitos laborais e sociais en beneficio do papel da patronal. En resumo, estas negociacións contribúen ao sostenimento dun sistema obtendo o apoio interesado do poder. Propiciaron o seu crecemento exponencial e a atribución de representatividade de toda a clase traballadora, ignorando a pluralidade
a unha monumental estafa, compañeiras e compañeiros, que debería ter consecuencias de enxuiciamento e cárcere dos culpables desta situación. Por iso exiximos unha auditoría da débeda. Desde o sindicalismo de clase alternativo apoiamos os procesos asamblearios, as loitas impulsadas polas plataformas cidadás, que defendemos os valores solidarios de oposición ao actual sistema capitalista, de construción dun novo modelo social, político e económico ao servizo dos intereses xerais. Queremos igualdade de dereitos para as persoas migrantes, teñen tanto dereito como a nós a estar aquí. Tamén nós vamos a outros sitios. Defendemos duramente e moitas de nós estamos día a día na rúa loitando polos nosos dereitos sexuais e reproductivos das mulleres. Non somos cidadás de segunda clase as mulleres e estamos no sindicalismo alternativo porque así queremos estar. Porque o sindicalismo no que se nos recoñece como sindicalistas igual que os compañeiros e as compañeiras. Queremos un Estado laico, non queremos curas nas escolas, nin ayatolas.